De que? Da cena? Da cea? Home, pois unha valoración agradable, moi agradable, e a multitudinaria asistencia eu interpreto como unha sinal de afecto cara á sociedade, cousa que me satisface moito. Explícanos a evolución da xuntanza nestes anos. A xuntanza, a evolución está en plena involución, máis que en evolución. Estamos en plena involución porque estamos detidos. Pero bueno, dentro de pouco o atranco creo que pódese solucionar e avanzar. Avanzou moito, empezamos cun tecor con 30 socios e hoxe somos 200 e pico. Creo que o progreso, eso foi en 9-10 anos. Empezamos con 500 hectáreas, hoxe temos 7.500. Creo que a cousa... Bueno, non hai queixa. Cal é o proxecto máis inmediato? O proxecto máis inmediato non xo podo comentar. Non xo podo comentar máis que proxecto xe desexo. Pero bueno, agardemos. Do máis inmediato así do que se pode falar, pois a sección de pesca que está empezando a funcionar. Temos solicitado un couto de pesca consorciado para o Concello de Toques, que agardo que se solucione positivamente. Un desexo para esta temporada? Que o couto de pesca vaya para arriba e que cacemos todos moito e ben. A ver, explícame un poquinho como evolucionou xuntanza desde os seus comenzos hasta ahora. Home, desde os seus comenzos evolucionou bastante, sobre todo en compañerismo e nestas cenas que facemos aquí, que isto é o mellor que ten. O mellor da caza é esta cena aquí de amigos unha vez ao ano. Cantos anos? Non chegamos ben a 200, entre 180 a 200. Varía dun ano a outro, según os que se van jubilando e os que van entrando. Vanse facendo novos socios? Sí, vaise facendo algún novo socio, pero se houbera máis caza, habería máis novos socios. Tampouco non hai caza para atraer demasiado aos cazadores novos. Facedes algún tipo de repoblación? Sí, bueno, moi pouco. Gustanos a caza autóctona e non nos gusta repoblar moito. É un desexo para a próxima temporada? O desexo para a próxima temporada é que nos aumente un pouco o conexo á lebre, porque a lebre xa é a miña preferida e está bastante escasa. Ramón, está bom. Para